Bueno, estamos cos orzamentos da Consellería que debería de ter un peso extraordinario na Xunta de Galiza na situación económica e social que estamos a vivir neste momento. Falaban os voceiros da oposición que me precederon da situación social que se está vivindo no noso país con moitísimas persoas padecendo pobreza severa, con moitísimos fogares nos que non entra ningún ingreso, con unha pobreza infantil en escalada, con desafiuzamentos que, según os datos, lonxe de ir baixando en Galiza, van en aumento, con salarios de miseria dos máis baixos do Estado, polo tanto, coas pensións máis baixas do Estado, que si levamos tamén a esperanza de vida a que as mulleres son normalmente as que cobran máis tempo esa pensión, en Galiza as mulleres maiores son as máis pobres de todas, con pensións que non chegan moitas veces aos 500 euros. Discriminación salarial das mulleres fronte aos homes en casi 5.000 euros o ano. Emigración da nosa mocedade cara a outras zonas do Estado ou cara a outros países da Unión Europea, fundamentalmente. Servicios sociais privatizados e, polo tanto, con unha merma importante da súa calidade. Desertización do noso rural. Contratos precarios para os mozos e mozas, contratos eventuais a tempo parcial e despois os maiores de 45 anos expulsados do mundo laboral. O decía onte, se están contratando os fillos con contratos precarios a tempo parcial e menor salario e despedindo os pais e as nais que tiñan contratos a xornada completa e con salarios dignos. Esta é a política que apoia a Xunta de Galiza aplaudindo a rebaixa salarial para as novas incorporacións en Citroën. A Xunta de Galiza acaba de aprobar que a nosa mocedade cobre menos simplemente por ser moza. E esos aos que lleváis o salario a Xunta de Galiza son os que despois lle di que teñen que ter fillos porque o país está quedando sin nenos. Como casan vostedes dous discursos tan contradictorios? Polo tanto, nos imos dar o apoio a todas as iniciativas da oposición que van encaminhadas, por un lado, a establecer plans de emprego reais, plans de empregos que non se baseen, como decía o voceiro de AGE, en promover o autoemprego, un autoemprego que está fora de calquer tipo de orientación por parte da Xunta, que está fora de calquer tipo de impulso por parte da Xunta para unir iniciativas e crear empresas que realmente teñan futuro e sean competitivas, empresas que creen que teñan un alto valor engadido, empresas que aposten pola innovación no sector, sino que a Xunta de Galiza, como non define os sectores estratégicos deste país, como non sabe, non quere tampouco definir que políticas laborais vai a seguir, deixa que sean as persoas as que decidan e a Xunta mira para outro lado e lle da igual, cando tamais está establecido que o primeiro ano de abrir un negocio é fundamental o apoio o ano máis difícil e a Xunta, dende logo, abandona absolutamente a calquer autónomo, como lle queren chamar ahora, emprendedores. Polo tanto, estamos ante unha situación social que eu creo que unha das emendas que falta sería o cambio do nome da Consellería, a Consellería de Desemprego e Malestar Social, que é o nome que realmente se merece. A privatización dos servicios sociais, dos centros de día, das escolas infantís, está levando a que moitas persoas non podan acceder a estes servicios. A pobreza infantil negada porque unha cuestión é que a Xunta defenda súas políticas para combater determinadas situacións sociais e outra cosa que intente negar ou que niegue de feito a situación social que se está vivindo. Polo tanto, unha pobreza infantil en escalada que é
apoiada pola Xunta para que siga medrando esa pobreza e esa mala alimentación, mala nutrición infantil, a Xunta o apoio negándolle aos nenos unha comida diaria nos comedores escolares, un auténtico escándalo social. Apoyamos tamén a iniciativa do Bloque Nacionalista Galego de retomar o Servicio Galego de Colocación, fundamental, se o decía, tanto para o apoio a estos emprendedores como para planificar unha política real de emprego conforme aos sectores estratégicos do noso país. Unha risga insuficiente que por moito que aumente, e precisamente ese aumento da risga o que nos está falando é dun fracaso tremendo nas políticas de emprego. Políticas de emprego que non dan creado emprego no noso país, se sigue a destruir emprego, e o pouco emprego que se está creando por medio, por baixo da media do Estado é traballo moi, moi precario. Pero non só é un traballo precario na empresa privada, é traballo precario tamén o que se crea na administración pública, onde falábamos na contratación que se está a realizar nos Sergas, pero podemos falar tamén de toda a contratación precaria que o Sergas autoriza e bendice nas empresas que son concesionarias de servicios públicos. A cambio dun gran coste económico para os galegos e as galegas, a Xunta permite que as empresas a quen se lle dá concesións de servicios públicos exploten tremendamente os traballadores, establezan convenios, salarios de miseria, condicións laborais de explotación que xa non son admisibles nunha Europa democrática, e, sin embargo, a Xunta permite incluso despedimentos para estos centros. En canto a atención a discapacidade, evidentemente é unha das grandes eivas deste goberno tamén, inda que normalmente o discurso, como sempre, igual que cando falamos de igualdade, o discurso está moi ben estudiado, a realidade social é outra. Si os traballadores e traballadoras e as persoas temos problemas para acceder a un posto de traballo, xa non digamos con as condicións dignas, no mundo da discapacidade é moito peor, porque ademais se está apostando que precisamente por ser persoas cunha discapacidade se autorizan salarios menores. Polo tanto, estamos condenando a quen máis necesita un apoio a vivir sempre con salarios máis que precarios e con condicións máis que precarias, pero tamén en todo que aposta porque estas persoas podan ter unha vida con unha calidade plena, e iso quere decir adaptación de infraestructuras, acceso ao emprego de calidade, dereito ao ocio e dereito a que se establezcan unha garantía para a súa rehabilitación. Polo tanto, estamos falando de eivas moi grandes como son os comedores sociais atendidos por ONGs, o banco de alimentos, banco de roupas, alugueiros que paga Cáritas, comedores escolares que manteñen as AMPAs, é dicir, un auténtico abandono por parte da Xunta de todo o que é política social, de todo o que son políticas destiñadas a cubrir as necesidades ou a paliar as necesidades daquelas persoas máis castigadas por esta crise financeira provocada, dende logo, pola corrupción, que non é unha corrupción do pobo, non está estendida, que o hospedal debe de estar mirando e debe de pensar que o pobo é o PP, non, o pobo é moito máis, a corrupción pode que estea no PP, pero non está no pobo, a señora que o hospedal se equivoca. Pero vou rematando xa. Polo tanto, xa para rematar, apostamos, vamos a apoiar as emendas e lle pediríamos a Xunta que en vez de defenderse de datos que son incontestables, empece a poñer encima da mesa políticas que den realmente resposta ás necesidades das persoas que están sendo máis castigadas por esta crisis, mentras uns pouquiños son cada día máis ricos e, polo tanto, tamén menos empáticos coa situación social. Nada máis, moitas grazas. Grupo Parlamentario Popular, señora Rodríguez Arias.